¿Ya conseguiste averiguar algo sobre la historia de Santa Irene? ¿La historia de Santa Irene? ¿Para qué? Certo, Claudia, esquecemos comentarxo. Temos que presentar un traballo sobre a orixe do noso centro. Xusto agora, con todo o que temos que estudar. Cando ten máis o plazo? Actividades, tenemos tempo agora. Pois eu conseguín averiguar que a primeira localización do Santa Irene foi na Escola de Artes e Oficios, ainda que en realidade era onde ia o alumnado matricularse. E de que nos vas a falar? A miña gosta do neste centro e non lembro de ter escoitado nada disso de artes e oficios. Pois mirade, eu atopei que inicio do século XX o chamado Instituto Nacional de Ensino Secundario atopábase só en capitais de provincia, por iso Vigo, ao non ser capital, non tiña. Por iso, grazas ao legado de Policarpo Sanz Irene de Ceballos, en 1927, o Consello de Ministros, en medio da ditadura de Primo de Rivera, conseguiu que aprobase a creación do noso centro. Xosé Policarpo Sanz foi un filántropo nacido en Marín no ano 1841 e pasou a súa infancia en Vigo. Era un home de negocios que emigrou a Habana e ao longo dos seus 48 anos construiu un importante grupo industrial co que conseguiu unha gran fortuna. Precisamente, buscando consideración social, casou con Mireia de Ceballos, moza española residente en Nova York, muller refinada e cultivada nas artes. O noso filántropo morre en París no ano 1889, indicando no seu testamento que, logo do pasamento da súa muller, o que aconteceu en 1935, todo o seu patrimonio sería doado á cidade de Vigo e sería investido da seguinte forma. Unha parte do dinheiro que deixaron iría destinada á construcción dun edificio de cantería que se usaría como escola e instituto de ensinanza, que podería albergar 300 nenos ou máis. A ensinanza neste centro debería ser gratuita para os nenos de familias necesitadas. O edificio é o noso Instituto Santa Irene, denominación que remite ao nome da súa muller. Comezou a construirse en 1941 e foi inaugurado en 1946. Pensamos nesa escola de artes e oficios? Non, hai salas que se podían películas. As aulas foron impartidas nun edificio propiedade dos maristas, na Areosa. O primeiro curso foi inaugurado no Teatro de Artes de Borbón. Según todos naquela época, destacan esta inauguración como unha de las sorpresas para que debemos. Sí, nese edificio estivo Santa Irene en 1932, en ese mesmo ano, trasladase ao edificio situado no terreo Bellavista, onde está actualmente o colegio dos jesuítas en San Jorge como director. ¿Ese edificio te refieres? Sí, claro. Tamén conseguín saber que tras o concluído da Guerra Civil, en xullo de 1936, moitos profesores foron expedientados. Estamos aquí para falar con Vicente de Becerra, o profesor decano do instituto, e preguntarlle a que se denomina o espírito de Santa Irene. O espírito de Santa Irene se basea en tres premisas que a liberdade crea responsabilidade, tanto no alumno como no profesorado, que se basea tamén en que a ciencia é única e indivisible total, e, por último, se basa en o respecto dos pensamentos dos outros. Vicente, poderías numerar de todos e todas os profesores cos que coincidiches que encarnaría o espírito de Santa Irene? É difícil porque son moitos, pero por citar tres nomes, a Manuel Pazo Carracedo, citaría tamén a Leónides de Carlos Cardanal e a Evaristo González como representantes de estos tipos. Sí, foron tempos difíciles. Durante a guerra, o edificio dos jesuítas foi utilizado como hospital de evacuación de feridos de guerra. Porén, o instituto pasou a ter a súa sede na Escola de Artes e Oficios. No mesmo lugar onde estará a secretaría por primeira vez, non? Certo. Eu sei que aínda que estás pendente da móvil, atendes, Pois fíxate ti que estou a por o meu tarea deste traballo. Acabo de topar que, logo de cerrar un acordo cos testamenteiros de Policarpo Sanz Irene de Ceballos, o alcalde, que en ese momento era Luis Suárez de Aros, cedeu o seu terreo do Carme para a construcción do noso instituto. E o que máis, as obras comezan en 1941, xusto despois da cesión do terreno. Un dos principais artífices da construción da Santa Irene foi Antonio de Comín Gestancias, un arquitecto vigués que naceu en 1897 e morreu en 1987. Traballou de profesor na Escola de Artes e Oficios de Vigo durante 40 anos. Foi arquitecto municipal en Vigo. Na nosa cidade proxectou numerosos edificios religiosos e civis. Entre estes últimos destaca o Instituto Santa Irene, que o proxecto elaborou no ano 1941. Deseñou un edificio coa planta en forma de E para facilitar a entrada de luz natural. Na torre central
hai un reloxo famoso por dar as badaladas de fin de ano. Outra das persoas imprescindibles na historia do noso instituto foi Luís Suárez Llanos, alcalde de Vigo en 2 ocasións. Foi un grande impulsor no desenvolvemento da nosa cidade. El presidía a Corporación Municipal que acordou a cesión da parcela do Carme para a construción do IES Santa Irene. As obras remataron en 1946 e a inauguración oficial foi en setembro dese mesmo ano. Pois sí, ademais a actividade comeza no curso 1945-46 e o primeiro director é Enrique López Quillo. Ademais, a inauguración oficial acuden as máis altas xerarquías civis, eclesiásticas, académicas, militares, ademais do ministro daquela época de Educación, José Iván Armenia. Pero ainda non quedou varia cousa. Entre os anos 1972 e 1975, o alumnado do IES Santa Irene ten que recibir aulas do IES Alexandre Moura. O actual edificio do noso centro está construído no terreo do Carme. En 1941, o alcalde de Vigo, Luís Suárez Llanos, cedeu a parcela do Carme, nas Travesas, para a construción do edificio. A parcela era bastante máis grande, pero o alcalde Rafael Fontanet decidiu, en 1972, construir o pabillón das Travesas. Os vigueses, o alumnado e o profesorado do centro opuxéronse, pero nada puderon facer. Sí, é verdade, en alguna provincia que temos diante é o único que nos queda para aqueles descensos de terreo do Carme. Finalmente, o alumnado volve a este edificio en 1976. Dades vos conta de toda a historia que ten este edificio?